Señor conselleiro, a verdade que dixo algunhas cuestións que non deixan de asombrarme. Vostede fala dende unha visión, esa sí que catastrofista, apocalíptica da realidade do que ten sido o anterior goberno semella que o goberno central. Efectivamente, vostede elude que levan 7 anos gobernando e elude que vostedes, o seu goberno, anticipouse agredindo os traballadores e traballadoras públicas en un montón de normas que hoxe os siguen a esmagar. Eso elúdeo, non fala da súa xestión durante 7 anos de goberno contra os empregados e as empregadas públicas. Elude, por suposto, e falsea a realidade do que vostedes están a facer. E mesmo de unha maneira absolutamente sorprendente e descarada, míntelle a esta Cámara. Míntelle porque sabe que os datos que deu non son certos. Vólvolle a lembrar que esa pretendida recuperación económica en termos macroeconómicos adolece dun diferencial negativo neste país. E vostedes, xa que veo aquí, ten que explicarlle aos galegos e as galegas por que temos ese diferencial negativo en relación ao resto do Estado. Porque a lectura é, señor conselleiro, que témola porque vostedes o están a facer mal. Pero ademais decimoslle que están mentindo. Non hai recuperación do emprego. E sabe por que non hai? Mire, con datos reais, con fontes públicas dos seus ministerios do Partido Popular. Mire, porque perdemos horas de traballo, 45 millóns de horas de traballo, porque perdemos afiliacións á Seguridade Social, dende que gobernan vostedes. Sabe cantas? A tempo completo, perto dun millón de afiliacións á Seguridade Social. ¿Sabe qué? Que perdemos ocupación. ¿Sabe qué? Que crecemos en paro no día de hoxe, señor conselleiro. E falo de datos oficiais. ¿Y sabe o máis grave? O máis grave é que perdemos ou perderon ou están agredindo os traballadores e traballadoras en desemprego con unha prestación que non cubre a 3,7 millóns de persoas, exactamente con unha reducción do 30%. Por tanto, señor conselleiro, non minta nesta Cámara. Non hai recuperación no emprego, tampouco no emprego público. Segundo os datos oficiais, os do señor Montoro, non os nosos, supoño que os coñece ben, vostedes cargáronse en Galicia máis de 5.000 postos de traballo públicos. Vostedes fixeron e apoyaron unha reforma laboral que tamén se aplica na administración pública, que serviu para dúas cousas. A primeira, despedir prácticamente a prezo cero. Libre xa era o despido neste país, señor conselleiro. O que pasa que o que conseguiron foi despedir a prezo casi cero. Voulle falar dunha realidade, esa modalidade contractual de contrato indefinido de apoio a emprendedores, que como sabe, permite ter a unha persoa durante un ano en prácticas, sin dereito a nada, señor conselleiro. Esa que vostedes apoyaron. E a segunda realidade desa reforma laboral é isto do que fala o Banco de España, que non fala Alternativa Galega de Esquerda. Fala o Banco de España e di a reforma laboral tiña un obxectivo que era baixar os salarios, non crear emprego. E nese relato están vostedes, vostede tamén, conselleiro de Facenda da Xunta de Galicia deste país, agredindo aos traballadores e traballadoras públicas. É certo, maio de 2010, Partido Socialista, ataque co 5% de recorte aos traballadores e traballadoras públicas. Error, claro que sí, é certo. Pero é certo que o que vostedes fixeron con todas as normas subsiguientes é un disparate e unha agresión que, como dixen antes na intervención que tivemos, é definitiva, non é temporal, señor conselleiro. Si é temporal e si é certo o seu relato, derroguen a lei 1/2012 de 29 de febreiro, derroguen esa lei. Señor conselleiro, vostede afirmou que non precarizan o traballo público. Me quere decir si coñece as condicións nas que traballan, sobre todo mulleres, non todas, pero sobre todo mulleres que prestan os seus servicios nos centros de benestar deste país? Me quere decir por que siguen mantendo suspensión o artigo 19 do 5º Convenio Colectivo de Administración Pública, señor conselleiro? Deixen de mentir. Son vasalos dun sistema que traballa para a banca.
son presos deses grandes devedores que elevan o seu marchamo e para eso teñen que esnaquizar as condicións de traballo tamén dos empregados e empregadas públicas. Por eso o seu relato é falso. Si é certo que o Partido Popular conseguiu sacar a España da crise, aplíquense o conto, derroguen esas normas e poñan en actividade ese artigo 19 que permite que os traballadores e traballadoras públicas, sobre todo por la afectación que ten nas redes de benestar social, podan compatibilizar ou cumplir coas normativas de horarios que exixe a normativa europea. Faga eso, señor conselleiro, e non o fai porque é refén do seu discurso. E o seu discurso é que estas reformas viñeron para quedarse, señor conselleiro. Non só aquí, en Galicia, no Estado español, non, non. Viñeron para quedarse en todos os países do sur, porque a clave, unha vez máis, señor conselleiro, o dixo vostede, o objetivo é a consolidación fiscal. E como o objetivo é a consolidación fiscal, somos presos desa Unión Europea que esnaquiza os povos e esnaquiza os traballadores e as traballadoras tamén en Alemania, señor conselleiro. Tamén en Alemania. Falar de datos sería longo, pero é bastante ilustrativo. Efectivamente, falan por sí mesmos. Supoño que cando aprobamos esta lei de emprego público non gobernaba o Partido Socialista. Verdade, señor conselleiro? Nos quere facer parvas. A min non, eh? Non gobernaba o Partido Socialista. E o maior ataque, como xa se dixo nesta Cámara, é permitir esa situación de esclavitude que teñen os empregados e empregadas públicas cando se atopan nunha situación de baixa por enfermedade, señor conselleiro. Lamentable. Nin siquiera na empresa privada. O que pasa é que cando estudiamos Dereito, nas facultades de Dereito nos ensinan que é vital no marco do Dereito Laboral precarizar o emprego na Administración Pública para que iso se faga extensivo á rede da empresa privada. E iso é o que vostede fixo na Lei de Emprego Público. Esa é o sinal para seguir desfacendo e permitindo asoballar aos traballadores e traballadoras deste país. E ademais, tomando o pelo aos sindicatos da Administración Pública. Se vostede lle chama negociar o que fixeron o día 14 e 15 de setembro deste mes, por favor, deixe de tomarnos o pelo. E deixe de decir aquí cuestións que nada teñen que ver coa realidade. Chegaron e impuxeron. E deixe de mentir o que lles van devolver é o 26,23% da paga extra. E eu quero, antes de empezar na emenda de devolución na que coincidimos as compañeras que fixemos as emendas dende distintas organizacións da oposición, efectivamente indicando algunhas cuestións ilustrativas, porque quero tamén desmentir o Partido Popular. Fíxese, no texto do Goberno do Estado di algo moi curioso. Eu voulle decir se lembraba aquelas palabras que dixo a señora secretaria de Estado de Investigación. Coñecea, doña Carme Vela dixo, en España sobran investigadores, por eso temos que voltarlos para fora. Eu alegrome, porque o texto que tomeime a molestia de ler, porque a miña obriga, di algo claro, e voulle decir o que dixo. Pois nada máis, nada menos, recoñece que foi un erro votar aos talentos fora deste país. Foi un erro do que vostedes son copartícipes. Vostedes tamén. Lembremos o investimento que temos no noso país en I máis D máis I e baixando, o 0,86%. Pero mire, señor conselleiro, eu creo que os traballadores e traballadoras públicas saben o que vostedes están a facer. E o que están a facer é practicar unha esmola electoral. E ademais van a facer con moita prisa. Teñen que facelo con garantías para que cando vayamos a votar o 20 de decembro teñan un alivio nas súas casas os funcionarios e funcionarias públicas. Para eso o están a facer. E van a adiar o resto do 25% ou do 50%, veremos con que, van a dialo ás seguintes eleccións. Si, vostede se ríe, é para chorar, señor conselleiro. Debería de ter un poquinho de respeto a esta Cámara, señor conselleiro, porque é para chorar. É para chorar. O veremos no 2016 cando voltemos a estar en eleccións. Pero chegan tarde, señor conselleiro.
chegan tarde, porque con esmolas non se gañan as eleccións, señor conselleiro, e porque ninguén lles cree neste país. ¿Sabe canto perderon de media un mestre, unha mestra, pola perda do complemento específico de carácter autonómico que non depende do goberno central? ¿Sabe canto? Pois entre 500 ou 1000 euros o mes, en salarios humildes, señor conselleiro. En salarios humildes. Con vostede eso non vai, semella que non vai. Ben, por que facemos esta enmenda? Porque non compartimos o relato do Partido Popular e porque esta lei volve a ser un agravio contra os traballadores e traballadoras públicas. Que pedimos na nosa enmenda? Pois cousas moi sinxelas. A primeira, a recuperación por parte do Partido Popular da dignidade dos traballadores e traballadoras públicas que foron insultados. Teño aquí un memorial de agravios do que teñen dito vostedes os seus cargos públicos, cada un dos conselleros e conselleras ausentes dos traballadores e traballadoras públicas. A segunda cuestión, efectivamente, o recoñecemento da débeda existente total do 100% e o abono da mesma, non o 26,23%, non, o que lles falta, señor conselleiro, é dicir, con este tramo, o 75%, agora, non fagan máis esmolas electorais. En terceiro lugar, señor conselleiro, por suposto, o aumento salarial que teñen tamén perdido os compañeros e compañeras da Administración Pública dese 5%. Claro que sí, señor conselleiro, porque tamén son víctimas do mesmo. Tamén o que ten que ver coa taxa de reposición e a recuperación dos empregos públicos que teñen arrasado neste país vostedes. Vostedes. Queremos vitalmente, e aí coincidimos todas as compañeiras da oposición, efectivamente, isto que levamos a Comisión Primeiras en un montón de ocasións, e neste pleno, esta mesma voceira trouxeno varias veces, a derrogación, que é un ataque masivo contra os dereitos dos traballadores e traballadoras públicas. A Lei 1/2012, 29 de febreiro. Porque no seu relato, señor conselleiro, non ten sentido. Nese relato da reforma laboral que nos din que a precarización é absoluta ata que non baixemos do 15% de desemprego. Si temos que esperar ata que baixen as cifras de desemprego neste país, a que baixen do 15%, todos mortos, señor conselleiro, corpo a terra. Pero tamén, señor conselleiro, pedimos algo fundamental, e é derrogar todas esas normas, como o que temos citado aquí, da Lei de Emprego Público, que atacan sistemáticamente os traballadores e traballadoras públicas. E mire, vou rematar o tempo que me queda con unha precisión. Vostedes volven a atacar aos traballadores e traballadoras públicas. Volven a atacalo. Calquera que estudie a norma que trasladan agora neste debate plenario a Galicia pode comprobar que a cantidade da que están a falar o Estado español para abonar ese 26,23% é unha cantidade ben pequena, 251 millóns de euros. ¿Vostede sabe como se vai a pagar esa cantidade, señor conselleiro? Con débeda pública. ¿Sabe como se vai a pagar? Con débeda pública. E non porque o diga Yolanda Díaz, senón porque o di a norma que teñen aprobado. ¿E saben por qué, señor conselleiro? Porque queren voltar a estigmatizar aos traballadores e traballadoras públicas, dicindonos que están facendo un sobreesforzo. Que fíxense que esforzo fan, que teñen que acudir mesmo a débeda pública cando ninguén se cree semellante relato. 251 millóns de euros é unha cantidade para calquera ministerio máis que asumible, señor conselleiro, pero no seu relato necesitan estigmatizar, necesitan transmitir aí fora que os traballadores públicos e as traballadoras son unos privilexiados, que son unos vagos, que son uns maleantes. E volvo a decir, visite algún centro de benestar de traballo da Consellería ausente de benestar para que vexan que condicións traballe. E se o seu relato é certo, insisto, acabe xa coa suspensión do artigo 19 do 5º Convenio Colectivo da Administración Pública. Non as trampas electorais, non queremos esmolas. E por eso decimoslle que ten vostede a oportunidade de votar calquera das enmendas de devolución que temos presentada calquera dos grupos da oposición. Porque estamos no certo, damos na clave, para dignificar as condicións de traballo de eles e delas, que non foron as que causaron a crise. Non viviron por encima das súas posibilidades, señor conselleiro. Eses foron os amigos do señor Feijó, cos que viaxaba en yate. Eses, non os traballadores
traballadores e traballadoras públicas. Por tanto, se non quere facer máis trampas, vote a favor destas enmendas. Derrogue a lei 1/2012 de 29 de febreiro. Poña en vigor o artigo 19 do 5º convenio colectivo. Recupere a dignidade e, sobre todo, en outubro, xa pague o completo, o 100% a paga extra que lle teñen usurpado os traballadores e traballadoras públicas. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señora Díaz. Grupo Parlamentario Socialista, señora Sestallo. Gracias, presidente. Señorías, señor conselleiro, escoiteino atentamente, sen dúbida estamos nun debate errado. Algún dos dous ten un texto legislativo que non é o que se debate neste Parlamento. Eu tomeime a molestia de comprobar que o que teño eu figura na orde do día, así que debe ser vostede quen está errado. Mire, vostede nas medidas que hoxe anunciou como consecuencia da suposta aprobación dese texto legislativo, di que, por unha banda, se recuperarán a totalidade das cantidades perdidas, usurpadas aos empregos, ao emprego público, ás funcionarias e funcionarios, ás empregadas e empregados públicos. Doutra banda, di que se recuperará as condicións laborais dos empregados e empregados públicos, que ademais vostede di e lles agradece o esforzo, como se fora voluntario, que fixeron a consecuencia destas medidas. Ademais, vostede di que estas medidas se implantan despois dunha negociación colectiva que